nós estamos moi contentos co que temos, apenas nos dá averías, véxolle que ten bons rendimientos, eso foi un pouco que nos animou a seguir co mesmo modelo. Pues estamos en el municipio lucense de Carballedo, en Abarrela, concretamente en Campolongo SC, una granja que lleva más de 5 años con un Lely Astronaut A4 y que ordeña nada más y nada menos que 86 vacas en robot. Esta granja se ha decidido hace poco a montar una segunda unidad que estará instalada próximamente. Uno de los ganaderos de esta granja lucense, Efrén, nos contará más detalles a lo largo de la entrevista. O meu ámbito laboral está en torno a aquí 20-30 km. Eu realmente vía que os robots de Lely sí que estaban funcionando bastante ben e nós non podíamos arriesgar, quer decir, se a experiencia do robot non era boa e non había outra posibilidade que cerrar, non había máis. Eu, nas granxas que traballaba, a realidade é que traballaba máis nesta zona con Lely que con outras marcas e por eso decidimos ir un pouquiño ao seguro no que había no momento. Somos os 3 veterinarios, non había máis posibilidades, nós realmente non estamos aquí, quero dicir, a mão de obra, pois sí que intentámoslo, pero non nos daba o resultado que queríamos. No robot empezaramos, se non lembro mal, sobre 55 ou 60 animais na fase de adaptación, seguimos ordeñando igual na sala o resto dos animais, hasta que chegou un momento que vimos que era insostenible. Entonces sí que casi desde o principio estuvo sempre por encima de 70 animais e a verdade tuvemos diferentes fases. O robot sempre sacou gran cantidad de litros, é a realidade, a veces con máis produción, outras veces con menos, porque realmente o que nos limitaba era o número de animais. Quer dicir, cando te vas a máis animais nun robot, pois ao final o robot é tempo e non dá extraído máis leite, é a realidade así. Aquí a realidade é que sempre fixo gran número de ordeños, que pode ser pola xenética que nos coincidiu que había boa velocidade de leite. Eso tamén nos animou, pois como tiña tempo, vamos meter unhas vaquiñas máis e sempre estuvo ao límite, a realidade. Sempre estuvemos aproveitando o último minuto. Ves un pouquiño máis de futuro, ves outras posibilidades e a verdade, pois xa traballas con outras expectativas, tanto de produción como sabes que non estás tan limitado a nivel de mão de obra e naceu un pouquiño deso. O ordeño robotizado, a día de hoxe, ten máis cousas a favor que en contra. Eu vexo que as vacas están moitísimo máis tranquilas, a produción é maior, as vacas duran algo máis. Eu creo que a tranquilidade, o manexo é diferente, e iso as vacas agradecen en términos de saúde. De feito, eu vexo en explotacións que están dando cambio, eu que ando todos os días no medio delas, vexo un cambio de carácter total, quer dicir, a vaca está moito máis tranquila, está moito máis relajada. O primeiro que faz en todas as granxas ao chegar á mañá son mirar os informes de saúde, realmente danche unha información 100%, incluso casi te adelantan horas á clínica que podíamos facer antes, sea en mamitis, sea en rumia, sea en problemas infecciosos. Adelántanos, eu creo que 12 ou 24 horas as deteccións desas enfermedades que podíamos facer sin o robot. Un animal que chegas está na fase inicial, a resposta do tratamento sempre vai ser moitísimo menor. O robot ao final danos información individual que tamén é moi favorable. Eu creo que individualmente podes facer virguerías. Que pasa? Eso necesita certo conhecemento e dedicarlle horas ao ordenador. Lógicamente o punteo ali é super individualizado e permíteche traballar cada vaca individual dunha forma perfecta, creo, nese sentido. A recría é o futuro da granxa, e sobre todo nun sistema de alta produción como é o robot, canto mellor desarrolles a recría, máis potencial de produción tes no robot. Entón intentamos agrupala por lotes
e traballar por lotes todo o que podemos, con cama quente e pasillo con arrobadera. Maiores teñen unha mezcla base, que sí que punteamos, pois según a fase de edad, a maiores punteamos con concentrado. Ca segunda cabina, pois intentamos volver un pouco ao principio de cando empezamos, quer dicir, pois intentar buscar máis produción. Entonces intentamos volver un pouquiño a esas medias, eu creo que temos potencial xenético para facelo e alimentación. Ahora mismo o volumen de animais pois estábamos limitando a produción individual, aínda que a produción do robo era boa, a produción individual pois sí que baixámola. Vamos intentar volver un pouquiño pois a esas producións individuais un pouco máis altas. O que buscas é aforrar minutos ao largo do día. O día ten 24 horas, hai que intentar facer a fórmula matemática para conseguir o maior número de ordeños ca máquina que tes. É un dos parámetros é a velocidade do ordeño, non hai máis. Facemos pois o agrupado de antibióticos ou vacas en tratamento para reducir o número de enxagues locais, e iso permítenos pois aforrar minutiños ao largo do día, que é entonces cando intentas buscar o máximo número de ordeños, o que está claro que o robot non pode perder minutos. Volvemos ao mesmo, cada granxa é individual, ten os seus obxectivos, ten a súa capacidade de mão de obra. Eu creo que cada un sí que debe buscar pois o seu número de vacas que se encontre pois cómodo para traballar e que sea productivo.